Ola, boas tardes. Son en punto, así que podemos comezar. Pois un ano máis celebramos as letras galegas nos NUNS do Ateneo e desta maneira damoslle cumprimento ao mandato da Real Academia Galega e ao calendario do libro e da lectura que a Xunta de Galicia e toda a sociedade ordena nunha celebración cíclica que se repite cada ano dunha maneira diferente. Celebramos, pois, o 17 de maio, día no que en 1863 se publicou o libro de Rosalía de Castro, Cantares Gallegos, co que comezou o resurdimento da literatura galega, despois dos séculos escuros, nos que a nosa lingua foi repregada case únicamente ao ámbito oral, e logo de que fose unha literatura de referencia na Europa medieval. Unha data, o 17 de maio, que agochaba unha historia de amor, porque nela nacera Manuel Murguía, o historiador co que Rosalía estaba casada. Son evidencias, non? Todo o mundo sabemos estas cousas, pero por si acaso eu creo que nunca está de máis repetilas e telas presentes. Este ano celebramos a Luisa Villalta e a súa obra. Ela é a sexta escritora de 61, máis ben 63, ilustres aos que se lles dedicou o Día das Letras Galegas. E digo 63 porque lembrades que un ano se lle dedicou aos trovadores da Ría de Vigo, a Martín Codas, Mendiño e Xoán de Cangas, por tanto eran tres en lugar de un. Pois ben, ela é a sexta escritora, a sexta muller a que se lle dedica o Día das Letras Galegas. E recordamos tamén, así estas evidencias, non lembramos que o Día das Letras Galegas yo debemos xustamente a Fernández del Riego, a quen celebrábamos o ano pasado. El, cando está na Real Academia Galega, instaura o Día das Letras Galegas. Pois ben, con Luisa Villalta atopamos unha das figuras máis novas, non? Porque morreu moi nova, polo tanto, todas as imaxes que temos son de unha muller moi moza, e tamén actuais, non? Ela morreu aos 47 anos, no ano 2004, e realmente obtivo este privilexio das letras galegas moi pronto e agradecemos que fora así. Ela foi, xunto con Xela Arias e con Lois Pereiro, estas persoas que morreron moi cedo e que nos deixaron unha obra en construción. No caso de Luisa, veremos que semella casi incrible que puidese facer tanto en tan pouco tempo. Ela foi unha escritora multixenérica, se está dicindo esta temporada, non? Traballou todos os xéneros e, aparte de traballar a escrita, traballou no campo musical. Por lo tanto, é absolutamente unha figura moi rica e moi interesante, non? Ademais, foi unha muller moi comprometida co país, coa identidade lingüística e cultural, coa feminismo, coa memoria histórica, con Nunca Máis contra a Marea Negra, con Palestina. E cando escribía Palestina acordábame que xustamente aquí ao lado, no Airas Nunes, eu creo que debeu ser unha dos últimos actos nos que ela estivo en Santiago, xustamente na presentación de un libro que era Intifada, ofrenda dos poetas galegos a Palestina. Ese acto foi un dos últimos nos que ela participou aquí e que, claro, tócanos lembrala xustamente nestes tempos. A min chamaba a atención estes días que sempre cando os medios de comunicación ou cando os escritores e as escritoras se poñen a traballar sobre a biografía e a obra de un dos ilustres aos que se dedican as letras galegas, sempre se lle pregunta a xente que está alrededor, a familia, as amizades, a moita xente. Todas esas entrevistas que se poden adiviñar detrás do texto de un libro sobre a persona que se dedican ás letras galegas, pero neste caso encontramos obras que realmente recollen xustamente a palabra desas persoas que acompañaron, non? Que eu creo que é como un paso, como un salto cualitativo nese sentido. Hai moita xente que coñecía a Luisa, moita xente que traballou con ela en moitos ámbitos e que encontramos, por exemplo, en obras como Abonda con vivir, Luisa Villalta, de Monse do Pico, un diálogo con forma de reportaxe coas súas amizades para tentar explicar quen era Luisa e por que escribiu o que escribiu, di Monse, non? Ou un ruído provocador, voces arredor de Luisa Villalta, coordinado por Monse Penas e Mercedes Queixas en La Llovento.
ou Así vou eu, formando parte de Pilar Pallarés e Eva Veiga, non? Que é un libro que fan entre as dúas, justamente dúas persoas que traballaron con ela ao par. Pois ben, nós hoxe aquí temos a unha persona que nos parece de absoluta referencia para traballar a Luisa Villalta. E non o decimos de calquera maneira, senón que o decimos porque non é alguén que se apuntara a escribir sobre Villalta ou a falar sobre ela neste momento, senón que hai moito tempo que está escribindo sobre ela. Por exemplo, en 2004, na revista Festa da Palabra Silenciada, escribiu sobre o seu libro en concreto. En 2022 escribiu 3 poemas de Luisa Villalta, Imaxe antropomórfica, en abril, na revista. Ou xa neste ano escribe Ideoloxía, en 2024 escribe Ideoloxía e Sensación en tempos novos, comentando o libro ao que me refería antes, de Pilar Pallarés e Eva Veiga, o de Así vou eu formando parte. Polo tanto, non é un advenedizo que se achega aquí de forma circunstancial, por decirlo de alguma maneira. É alguén que compartiu con Luisa Villalta moitos momentos, recitais poéticos, pero reunións de asociacións, de diferentes asociacións, incluso algunha directiva, e que, bueno, e ademais ten a formación perfecta para iso. É un escritor galego, crítico literario, profesor de lingua e literatura, fixo parte de moitos consellos editoriais de coleccións de poesía, de consellos de redacción de suplementos culturais, formou parte da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, foi coordinador das súas revistas Noe Contemporánea, etcétera, etcétera, etcétera. E ademais, el comparte con Luisa Villalta xustamente ese compromiso con momento, ca actualidade, con dar resposta ao que a sociedade nos está pedindo. Realmente, se quixéramos presentar a Cáccamo como toca, levaríanos unha inmensidade, porque eu creo que se el se puxera a dar conferencias sobre si mesmos, sobre a súa biografía ou sobre a súa obra, tamén lle faría falta moitísimo, moitísimo tempo. A nivel de biografía, por exemplo, a min pareceme que o feito de pertencer a unha familia como a Álvarez Blázquez, Álvarez Cáccamo, pois é algo fundamental, e non por ser de boa ou mala familia, sino por ser dunha familia de intelectuais comprometidos, implicados ao longo do tempo, e que fixeron que o país cambiara cas súas intervencións. Ten unha obra moi completa, en poesía, en narrativa, en teatro, en ensaio, ten edición de moitos escritoras como Celso Emilio Ferreiro, Xosé María Álvarez Blázquez, Avilés de Talamancos, etc. E a mí tamén me gustaría decir que ten literatura infantil, ten, sobre todo en álbums e en libros de poesía, ten cousas fundamentais, non? E non podería deixar de citar un maravilloso libro como é Tinta de Luz, que escribe a medias con Berta Cáccamo, con súa irmá, un libro que é unha xoia, unha verdadeira xoia, en pequeniño, pero unha cousa maravillosa. Ou outro libro que eu creo que lle agradece todo o profesorado de infantil e primaria, o libro dos 100 poemas, unha antoloxía que fai con Marisa Núñez, de unha antoloxía para a poesía infantil. E, por si eso era pouco, pois teríamos que decir que é un artista visual tamén, que hai pouco tempo estivemos vendo xustamente aquí en Metro, na Galería Metro, a súa exposición Clitografías, que respondía a unha publicación que fixeran anteriormente, e eles os dous traballan bastante asiduamente, con Baldo Ramos. Que dixen? Non dixen? Vale. Pois con Baldo Ramos tedes 3 ou 4 exposicións e 3 ou 4 libros, o sea que moi ben. Bueno, pois nada, deixo porque hoxe el vai falar de unha compañeira, dunha amiga e de alguén que leva estudiando ao longo do tempo, non? E ademais vai no facer con unha conferencia que xa vistedes que é Alta Cidade de Luisa Villalta. E como decía antes, como non é un advenedizo, el xa lle puxera ese título a unha intervención que tivo no Consello da Cultura Galega no 2014, aos 10 anos da súa morte, justamente para falar dela e de Xela Arias. Vale, moitísimas gracias por estar aquí.
Boas tardes e moitas grazas ao Ateneo por convidarme a falar aquí, en este espacio tan fermoso, onde xa estivera, creo lembrar, falando de Avilés de Talamancos hai moitos anos. E moitas gracias, Pilar, polas túas palabras de presentación. Eu quero comezar por facer unha autocrítica en relación co título desta conferencia. Eu recibín un WhatsApp de Xosé Manuel González Herrán, no que me mostraba a súa sorpresa por este título, Alta cidade de Luisa Villalta. Eu creo que Xosé Manuel foi moi xeneroso ao indicar que era só unha sorpresa. A verdade é que o título é feo. Pero que pasa? Pois que, efectivamente, eu xa dera unha charla, diferente a esta, aseguro, que se chamaba Alta cidade de Luisa, que quedaría moitísimo mellor, porque Alta cidade de Luisa Villalta é moi evidente. Non quería repetir o título, por un lado. Por outro lado, quería realmente que no título se contivese o significado central, ou os significados desta charla. Bueno, deixando de lado que o título é feo, pero non ten remedio xa, aclaro que estou falando da alta cidade de Luisa, desde o punto de vista humano, ela como alta cidade, humano, social, político, creativo, artístico, intelectual. Pero tamén estou falando, quero falar, do libro en concreto, que é o que me vai ocupar fundamentalmente o tempo desta charla. O libro en concreto fala dunha cidade, a cidade da Coruña. Luisa fai referencia en varios poemas á parte alta da cidade, onde era nacera, no barrio da Falperra, a cidade alta. E hai un poema, o último dese libro, no que ela di eu son, o meu nome é o da cidade alta. Ela ten a elegancia de non repetir o seu apelido e non dicir o meu nome é Luisa Villalta da cidade alta, elegancia que eu non tive en ese título. De modo que, efectivamente, ten sentido falar da alta cidade de Luisa Villalta en esa doble perspectiva da referencia ao ser humano e na referencia á súa cidade. Ben, vou falar en concreto, pero quixera antes deixar unha imaxe, a miña propia imaxe de Luisa, porque a tratei, porque a coñecín, porque para min, igual que para moitos e moitas compañeiros de aquel tempo, a súa desaparición tan nova, tan moza, significou un golpe verdadeiramente duro e que aínda ecoa, que aínda nos fai vibrar de tristura, porque Luisa, ademais, era unha muller enormemente vital, moi vitalista, moi positiva, moi animada e moi simpática. De modo que, en fin, esa ausencia súa lévame constantemente a tentar evocala como se quixera, como se pudese recuperala. Eu coñecín a Luisa no ano 88 no fallado biblioteca, salón, da casa de Pancho Pillado e Noli Vega en Oleiros, onde Pancho e Noli organizaban pequenas tertulias, faladoiros, con actividade cultural, música, poesía, etc. Naquela ocasión, cando eu fun por vez primeira á casa de Noli e Pancho, actuaban ali Luisa no violín e Paulino Pereiro no piano. Paulino era, e sigue sendo, pianista e compositor. E Luisa, daquela, tocaba o violín. Eu quedei deslumbrado cos dous, con aquela parella de mozos tan novos, con 30 escasos anos, e quedei moi impresionado coa figura de Luisa, con esa beleza intelixente que o meu trato con ela foi constantemente confirmando, é dicir, a beleza de Luisa emanaba de dentro, digamos, era a beleza da intelixencia. E, bueno, pouco a pouco, co tempo e coa relación de amizade que tivemos, fun coñecendo outras das súas facetas, Decía antes, simpática, o seu sentido do humor. Luisa e eu pasamos moitos momentos de moita alegría, de moita risa, cos xogos lingüísticos, que é unha afición que eu teño, que para algunhas persoas pode resultar pesada, pero que non podo evitar. O xogo de palabras. E Luisa e eu facíamos moito xogo de palabra. Luisa era fermosa, era elegante e era intelixente. A poucos días despois da súa morte escribín nun xornal: "Víñache de moi adentro da fontenla senlleira do teu centro humano, da elegante cerna simbólica do teu nome, a beleza.
a beleza do teu sorriso de ollos verdes, tan claramente interiores, da mina de esmeralda. Ao longo destes meses fun comprobando coa xente coa que falei alrededor de Luisa, persoas que fixeron libros, como este de Monse do Pico, por exemplo, que é magnífico, con persoas que me entrevistaron para saber de Luisa, pero que tamén entrevistaran a outras xentes, esta coincidencia na imaxe de Luisa como muller atractiva, en todos os sentidos, non? E como muller que deixaba ese pouso de equilibrio e de elegancia na percepción da súa figura. Luisa practicaba, por decirlo así, un sorriso enigmático, que tiñan algo de pícaro e de provocador. Eu creo que era perfectamente consciente de esa picardía irónica, ¿no? Provocativa, irreverente e ao mesmo tempo moi garimosa. Luisa era unha muller moi independente, heterodoxa, eu creo que heterodoxa tanto no terreo político como no terreo das ideas en xeral e da propia escrita literaria. Algareira, locuaz e moi polemista. Gustáballe moito a esgrima intelectual e era moi consciente de que, en fin, de que o que facía era un xogo de provocación, pero no momento en que esa provocación podía chegar a maiores, pois era capaz de afrouxar a corda, de destensar, en fin, os instrumentos da dinámica da discusión, digamos. Escribín tamén pouco tempo da morte de Luisa nas xuntanzas da equipa directiva da AELG, onde estivemos xuntos na directiva durante moitos anos, con Miguel Anxo Fernambello de secretario e Uxino Boneira de presidente e con outras persoas que formaban parte daquelas directivas. Nas xuntanzas da equipa directiva da AELG ou nas do Foro da Cultura Galega, xogaba a sentirse desatendida ou preterida como única voz de muller. Efectivamente, no Foro da Cultura Galega, na directiva do Foro, que foi unha actividade que non tivo o eco que debería ter tido e que se desenvolveu no Auditorio de Galicia durante varios anos, onde nos reuníamos a discutir e, de alguma maneira, proxectar ou programar posibles saídas para a cultura galega. Luisa era a única muller da equipa directiva, non? Pois ben, ela xogaba a sentirse desatendida ou preterida como única voz de muller. Truco de Luisa, que ela mesma ría, usado para non perder comba, para evitar a cesión do extremo seu da corda, pero sabía afrouxar, e coñecía moi ben as normas de arte da conversa e o necesario equilibrio da interlocución. Bueno, fomos efectivamente moi amigos, coincidimos en moitos espazos culturais e políticos, na LG, nos encontros de Galeuzca, por exemplo, e lembro estar con ela en Tarragona, e é curioso porque un intenta evocar momentos concretos, conversas, e non o consigue. É dicir, eu recordo ámbitos, recordo sensacións, pero dificilmente podo reconstruir unha conversa con Luisa Villalta ou con casi ninguén. As palabras das conversas que tivemos no pasado esváense, desaparecen se non quedan escritas. Pero recordo unha escena, a sensación dunha escena, baixando unha rúa en Tarragona, en dirección ao lugar onde iban a ter lugar as ponencias daquel Galeusca, e recordo que íamos rindo moito. Por qué? Xa non o podo lembrar, desgraciadamente. E logo o encontro de todos os anos no Día da Patria, primeiro na Quintana e despois na Carballeira de San Lourenzo, onde nos xuntábamos a xantar, Xosé Manuel Beira, Saurichu, Miguel Anxo, Pancho Enoli, Bea e eu. Luisa viña sempre con unha empanada mercada en Perillo pola que esperábamos con moito interés. E, ademais, traía un gazpacho que facía ela mesma. Antes do seu falecemento, uns días antes, na inauguración dunha exposición de Aurichu Pereira en Santiago, Luisa morreu no ano 2004, non? Sí, 2004. Pois esa foi a última ocasión de encontro e de conversa con Luisa. Falei con Luisa do seu novo libro, o premiado por Espiral Maior, do que vou falar a continuación. No xurado, Miguel Anxo Fernambello, Xavier Baixeras e máis eu, sen discusión. Ela tiña dúas razóns de alegría: a satisfacción dos poemas logrados, o cimo da súa escrita, e o recoñecemento que representaba o premio,
unha lectura valorativa que sitúa en concreto entre a maior poesía de hoxe. Isto está escrito no ano 2004. Nos ollos transparentaba esa felicidade e o sorriso abandonaba o aceno pícaro, o esguello irónico, a beleza intelixente de Luisa Villalta, os seus ollos desa tarde leda, derradeira imaxe, recurrente foto fixa na memoria dolorida. Tamén, en algún momento deses inmediatamente posteriores a súa morte, deixei escrito unha referencia, unha evocación das nosas complicidades de pensamento, complicidades do pensamento, coqueterías, fantástica frivolidade con moita provocación erótica, contra tanta ortodoxia que se usan, contra tanta ortodoxia das que se usan desta banda e da outra do campo das ideas, contra tanto tuzarismo, contra o imperio dos túzaros, contra a grisalla do ermo sen amor de humor. Ben, quería deixar esta imaxe, esta evocación miña, esta presenza imborrável que teño aínda e que quero seguir cultivando de Luisa Villalta, para a continuación falar en concreto. Poderíamos falar tamén, e haberá outra ocasión en algún momento, de outro libro magnífico de poesía que é Papagayo. Pero Papagayo é outra cousa. Un libro magnífico, moi especial, moi singular, que requeriría tamén moito máis tempo. Ben, en concreto foi Premio Espiral Maior no ano 2003. No xurado estábamos Miguel Anxo Fernambello, Xavier Rodríguez Baixeras e máis eu. Cando abrimos a plica, descubrimos que era de Luisa, a quen coñecíamos, pero a escrita de en concreto non se parece, é dicir, non sigue a liña, aínda que hai en libros anteriores alguna aproximación, algún anuncio do que sería en concreto. Digo, en concreto, non se identificaba en absoluto a voz de Luisa. En concreto representa a incorporación ao discurso político, ao discurso colectivo da poesía civil de unha poeta que non sei como situar desde o punto de vista xeracional e, ademais, cada vez me parece menos importante esa preocupación. Hai agora, nestes tempos, a discusión sobre se Luisa é unha poeta dos 80 ou dos 90. Eu a ela decíalle, daquela, ti eres dos 80. E ela negábase. Ela non quería estar en ninguna xeración. Eu insistía en incorporala, apetecíame, claro, que estivese na miña propia xeración. A veces facíamos chistes coas medidas canónicas e tópicas e posiblemente machistas, non sei, do corpo femenino, no 80, 90, 90 ou como sea. 90, 60, 90. Bueno, en calquera caso, hai en Luisa inevitablemente elementos de formación que a conectan con nós, coa miña propia xeración, e hai, en fin, adiantos ou avances cara a algúns rasgos que serían característicos da xeración nos 90. Si é que os 80 e os 90 son dúas xeracións que xa veremos cando veñan os críticos do futuro a situar as cousas con maior precisión. Pois ben, ese discurso da poesía civil, política, que nos primeiros 80 se abandona relativamente, porque hai algúns poetas que cultivan a poesía política, Luisa, no libro en concreto, digamos, retoma, pero con unha inflexión ben diferente. Eu creo que na poesía de Luisa deste libro eu vexo un parentesco coa poesía de Víctor Vaqueiro. Isto non está dito, creo, e eu me atrevo a decirlo. En que coinciden Víctor Vaqueiro e Luisa Villalta? En que coincide a voz de Víctor coa de Luisa? Pois coincide en esa perspectiva analítica, de fondo casi diríamos ensaístico, de algún xeito. Luisa foi unha gran ensaísta, e ese peso do pensamento reflexivo está tamén na súa poesía. A perspectiva ensaística, a precisión léxica, sei por conversas con Víctor, non hai máis que ver, ademais, o resultado dos seus textos, a obsesión que ten Víctor pola precisión. E en Luisa está tamén esa procura da precisión.
Unha lingua máis denotativa que connotativa nos poemas, o que sempre choca, a tonalidade reflexiva, a austeridade expresiva. Luisa abandonará esta austeridade xa en concreto e moi claramente, con moita máis intensidade, no libro Papagayo. A cidade con mayúscula, a cidade abstracta, a cidade como ente ou como entidade abstracta, é a protagonista, non sei se da 50% ou 60% do libro en concreto. De momento, nos primeiros poemas, máis que nos primeiros, hasta a mitade, non hai ninguna referencia a barrios, a antropónimos ou topónimos que nos poidan permitir localizar esa urbe e a cidade como ente abstracto. E a poeta internase na cidade, realiza movimentos de internamento na cidade, pero non camiña pola cidade ao xeito do flaner boveleriano, que simplemente pasea, deixase levar ao azar polo propio rumbo, o ritmo das rúas. Non. Luisa camiña en rumbo de integración. Luisa quere integrarse. Integrarse co ánimo de comprender o entorno social, comprender a mesma historia da cidade e comprenderse a ela mesma. Quere formar parte, hai antoloxía de... Sí, formar parte. Sí, pero, bueno, de Eva Veiga e Pilar Pallares, chámase así. Así vou eu formando parte, que é un verso de en concreto. Hai un momento en que Luisa di, así vou eu formando parte, é dicir, mentras camiña pola cidade, é consciente de que vai formando parte da cidade. Estes días estaba eu pensando, ao ler alguna das aproximacións biográficas á vida de Luisa, e tamén lembrando algúns comentarios, non sei se no momento en que Luisa vivía ou despois, que Luisa viviu ata un momento determinado retraída en casa por causa das súas obrigas como música. É dicir, estaba moi ocupada coa música. En un momento dado, non é que abandone o violín pola poesía, pero vai deixando pouco a pouco o violín e vai entrando cada vez máis na poesía. E tal vez, isto é unha hipótese, en ese momento ela sae máis á rúa. E é o momento que quere internarse, que quere integrarse coa cidade, empezar a formar parte. E ese rumbo de integración convírtese realmente en un proceso de consubstanciación. Hai un momento en que a cidade e Luisa son o mesmo. E ela, ademais, o expresa de unha maneira moi evidente. Así, eu son a propia túnica que me veste e o camiño que se adentra na cidade mental detida en mí. Por eso este libro supera todos os parámetros da poesía social ou política, digamos, ao uso nos anos 70. Porque, alén do testemunho da violencia, da agresividade, da denuncia, da injusticia, etc., en este libro hai esa outra faceta de autocoñecemento e de coñecemento das claves simbólicas e profundas da cidade. Entrar na cidade, en definitiva, é un acto de amor político e corporal, casi erótico, casi físico. Hai unha confusión, hai unha fusión da poeta, da voz poemática, coa entidade, co ente, co ser da cidade, que, ademais, esta cidade é unha cidade dotada de características antropomórficas. É un ser vivo a cidade. Muller, tal vez. Estala en min a cidade espellada en tantos pontos como fulgor de ollos que se acenden mutuamente na evanescencia dun todo incomprensível. Ese todo incomprensível é ese todo que organiza o propio corpo de Luisa co corpo da cidade. Eses movimentos de internamento, ese rumbo de integración, é tamén un camiño de subida e de baixada, de subir e baixar escadas. Ten moito sentido, por outra parte, na experiencia vital de Luisa, ese subir e baixar escadas, porque efectivamente no seu barrio, o barrio de Azalperra comunica non sei exactamente con que rúas, non son da Coruña, ainda que coñezo a cidade, comunica coas rúas máis baixas a través de esqueiras. Non tanto como en Vigo, que Vigo é unha cidade de esqueiras que se deberían conservar. Quero dicir, non pretendamos sustituir todas as esqueiras por ascensores. Algún ascensor está ben, pero non convertir todo en ascensores.
En definitiva, Luisa baixa e sube esqueiras. E é moi consciente desa subida e esa baixada. E a baixada, escadas enguedelladas, fuxida final, achegamento dos abismos, é realmente unha viaxe aos infernos. É unha viaxe ao inferno da marginalidade, da emigración, da pobreza. Mesmo se anuncia en algún momento o mundo da prostitución que vai ser protagonista do libro Papagayo. Pero ao mesmo tempo que constitúe ese movimento de descenso unha baixada aos infernos, é tamén unha proclama de esperanza. Despertares de rúas altas e novas na cidade máis profunda, a do alén de nós, do alén e alento da nosa historia prohibida. O máis adiante, era eu rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posible. En fin, o soño político da liberdade, o soño político da igualdade e da fraternidade. Progresivamente o libro vai pasando desta perspectiva xenérica, desta perspectiva abstracta, a concreción. De aí tamén un pouco o título en concreto, que ademais xoga co término concreto que é sinónimo de cemento armado, de formigón. De modo que, bueno, van aparecendo nomes de barrios, nomes de lugares, antropónimos populares coñecidos por o lector a coruñeses, e vamos avanzando cara á concreción. E a concreción definitiva é a propia Luisa Villalta, o ser humano máis concreto que aparece no poema final, pero vai realmente mostrándose en poemas anteriores, é a propia Luisa, é a voz do eu lírico. Por certo, lírico nun libro épico. Aquí eu en algún momento escribín que este libro é épica da intimidade, se se me permite este paradoxo. Efectivamente, é un libro de formato épico, é un libro que fala da colectividade, que ten esa perspectiva de denuncia e por momentos perspectiva tamén histórica, pero é un nós visto desde o eu, por momentos desde o eu máis íntimo. Trátase, como xa dixen antes, de indagar nas claves existenciais e simbólicas da cidade. Un estudo que non sei se está feito, pero haberá que facer de análise da perspectiva simbólica en este libro sería moi interesante. Cales son os atributos simbólicos da cidade neste libro? Anotei algúns. Por exemplo, a cidade vixía, ollo sonoro de guarda e sentinela, con referencia clara á Torre de Hércules. A cidade monstruo, poboada ou construída a partir de cloacas, vertedoiros, abismos. A cidade babélica dos inmigrantes. Vou ler o poema dedicado aos inmigrantes na cidade da Coruña, que creo que é moi revelador da posición de Luisa Villalta. Non se ten falta de mirarlles fixamente as mans dos ollos para saber con tanta negación nas veas da nostalxia veñen os negros, sí, e as almas bereberes, e a extrañeza inintelixível dos papéis ilimitados, e a coreana vixiada a causa do seu nome de Campá, e o senegalés que corre tras dun autobús indómito, coa caixa aberta perdendo os avalorios do corazón, e a colombiana, e a cubana, e a brasileira, que se tratan de ir máis por contraseña, para non perderen a noite salvación, coas bocas tan torcidas de non poder tragar nen ser tragados, con esas escasas palabras lascadas no pedernal da lingua. Ninguén son eu, tan no meu sitio. Fixadevos este punto de autocrítica, en certa medida, a carón destes colectivos de inmigrantes, de xente que o está pasando mal, que sufre, ninguén son eu, tan no meu sitio, na miña seguridade. A Torre de Babel medra para baixo e para dentro, baixo a tona do mar e os esgotos da terra, estendida nos circuitos do gas, nas rotas dos diamantes, nas moedas veloces e invisíveis, no libre cabalgar das petrolíferas, a través do calado poder por sobre a terra dominada, e ninguén son eu aquí, tan no meu sitio. Cidade antropomórfica, femia parideira, como vemos en estes versos, a cidade abre as costuras do monte disposta a parir
de pé como as matronas antigas, aínda que teña que retorcerse de sombra. A cidade no espello, en diálogo humano coa propia poeta, nun poema moi interesante que é casi en certa medida unha autopoética. É un pouco longo, non o vou ler inteiro, porque ademais creo que teño... Bueno, ainda me queda algo. O poema Espello. Na maquillaxe esvaída do ceu aparece de cando en vez o rostro desexado da cidade. Erma de si mesma, aínda na radiante esperanza de que o mar a devolva con todos os moradores derrotados pola tradición á superficie de nós. Querería non verte para que me mirases desaprendéndote, continuamente en ti que tan ben sabes olvidar os que te somos. Mira e non mires máis, mirémonos por unha vez, escólleme, escolle como te odio. Isto está yo dicindo á cidade. Lembro as tardes para aniquilar en que tranquilamente te vestías ante o espello, aleccionándome como unha nai experta na perfección, bueno, etc. Moi longo. Pídelle a cidade que a escolla a ela, que a escolla como cronista, poderíamos decir, pero tamén como amante, non? É dicir, é sorprendente esta capacidade que Luisa ten para convertir a cidade en un ser de atributos humanos e poder establecer con ela un diálogo tan vivo como este que vemos aquí. Ben, sobre o que chamábamos cando dábamos clase plano do contido, que cada vez me gusta menos a expresión, bueno, xa, en fin, aportei o que podo aportar en este tempo, pero é moi interesante, naturalmente, quizá máis interesante o que un poda decir sobre os recursos, o que chamábamos recursos literarios. Digo chamábamos porque cando un está xubilado ás veces esquece mesmo os termos que utilizou como profesor. No libro observamos un proceso de clarificación expresiva conforme os formatos van adelgazando, non? Formatos de versículo, de verso longo, que se van adelgazando e ao mesmo tempo que se van adelgazando permiten unha maior, proxectan, por decirlo así, unha maior transparencia. Vamos concretando espacios, vamos concretando tempos, lugares e vamos concretando, sobre todo, o ámbito da cidade da Coruña e, ao mesmo tempo, a lingua faise tamén máis concreta. Luisa traballa neste libro no equilibrio entre concepto e visión. O concepto era a clave fundamental dos libros anteriores. Eu creo que, utilizado ese concepto, esa perspectiva conceptual, con todo o respeto por ela, con certo exceso. E a mí me parece que a partir de concreto o mundo máis da paixón, o mundo máis vivo, é dicir, a visión vai cedendo paso, vai deixando de lado un pouco a perspectiva conceptual. Eu creo que o posible exceso de reflexividade neste libro resulta temperado, resulta alixeirado mediante a óptica da ollada expresionista que podemos ver, por exemplo, nestes versos. As mans cegas dun xigante invisível atoutiñanse en ritmo, os teitos roídos até esganaren o pulmón das pombas e facelas trousar a cidade por sobre a propia ruína da cidade. A ollada expresionista, crítica, deformadora, que nos entrega unha visión, bueno, en certa medida, monstruosa. Xoga tamén a poeta co doble sentido. É unha poeta culturalista, claramente culturalista, con referencias a veces moi evidentes, pero outras veces simplemente por alusión a temas, incluso filosóficos, na súa poesía. Cito unha referencia cultural moi evidente, onde Lugrís sementaba a súa dignidade atroz, aínda lembranza mural e aínda así vagamunda polos bares da tarde. Creo que a dignidade atroz de Urbano Lugrís creo que representa unha pincelada de retrato magnífica. Bueno, é evidente que en esta perspectiva expresionista a intención crítica é inevitable, fixadevos na ironía crítica deste verso, o vento cheira a cadáver a vítima diaria da armonía universal.
Creo que a música de Luisa, como música, ademais, que ela foi, como instrumentista do violino, é unha faceta decisiva da súa construcción poemática, non? Xa nos libros anteriores, pero aquí de maneira moi consciente e moi diferente a como van ser as modulacións musicais no libro seguinte, en Papagayo. Luisa ten páxinas de reflexión, hai un libro magnífico onde a poesía, non me acordo como se chama, a outro lado da poesía a música, do outro lado da música a poesía, no outro lado da poesía a música. Bueno, é igual. En todo caso, é un libro onde se fala, e ademais, en ese libro hai unha enorme documentación do contido, do significado da música como significado, perdón, na poesía galega desde a Edade Media ata hoxe. Non está falando da construcción musical, non está falando da música como aparello constructivo do poema, non, está falando dos temas musicais na poesía, non? E hai un momento determinado en que fala da disonancia. Curiosamente, sei que o leiches, Outeiriño, sei que leiches este libro, estou seguro, porque moves a cabeza así, porque ademais o que non leras ti non o leu ninguén. De modo que eu reparei en algo que daría para unha disertación un pouco máis longa, que é o seguinte: cando fala da disonancia, creo que emprega a palabra disonancia, na poesía vanguardista, curiosamente, non aproveita o momento para falar da disonancia musical, estrictamente musical, na utilización de versos, de poema verso libre, con musicalidade atonal, por exemplo, sino que fala dos temas da poesía vanguardista, da imaxe distorsionada, da imaxe disonante, pero non da propia música. Bueno, en definitiva, en este libro é moi evidente, e creo que Luisa é moi consciente, que está utilizando unha música disonante, unha música, non sei se se pode decir dodecafónica, en todo caso, non música clásica. Mentras que, curiosamente, Luisa comeza a súa escrita poética con sonetos. É dicir, unha poeta nova, unha moza, con 20 e poucos anos, empeza escribindo sonetos. Logo pasa ao verso libre moi controlado, despois, digamos que o seu verso se expande en esta música que ten un certo ton oratorio en concreto, e en Papagayo regresa a unha poesía máis contida, que se construye sobre todo a base de alegorías, poesía densa, moi densa, pero de formato condensado, de formato, controlado, por decirlo así, máis controlado que en concreto. Bueno, un exemplo desta especie de dispersión oratoria, por chamarlo, ou casi sinfónica, vémolo en estes versos. Toda a miña xerazón habano de cristal, cansada como a min no cansanzo do pai cego, no cansanzo do avó en silencio, e da nai rota de recoser as coplas aprendidas na saia da boa. Bueno, hai como unha especie de encabalgamento rítmico, non? Que continuaría se eu lese máis. Bueno, e o libro péchase con esa declaración final da identidade Luisa Cidade. O poema final é tamén de algún xeito un resumo autobiográfico e da vida familiar. Di, ela, nacín en frente de min mesma. En ese poema final é unha especie de recolección de temas que se foron desenvolvendo ao longo de todo o libro: a violencia, a emigración, o vento, que é un motivo secundario pero interesante, omnipresente no libro, como é un tema real, omnipresente na cidade da Coruña, que non sabes nunca de onde che ven o vento, si ven dun lado ou de outro, e depende, se cambias de rúa, o vento te ven de outro lado. Bueno, colectivos como constructores, campesiños, lavandeiras, a prostitución, etc. E, finalmente, o soño e a esperanza nun futuro mellor. Coñecín ventos suaves que nunca máis se daban detido. Outra vez, sempre o vento dos ventos rodeando este ponto no mundo. Cabeza, garda, chave, forza e antemural do reino renacido. E quero rematar lendo un poema meu que soñei. Soñei con Luisa unha noite, e cando me despertei o soño estaba moi vivo e decidín escribirlo. E con a lectura deste poema dedicado a ela, este poema escribino, soñeino e escribino o 3 de agosto do ano 2013.
brincan as crianzas asombrosas por enriba das pedras da desfeita descomunal, altísima ruína do mundo. Luisa empurra o coche do seu neno que acaba de nacer oculto. Que foi de ti no tempo que non che coñecemos? Desde outubro, contesta, e son os mesmos ollos de estrela verde. O seu enigma agora un pouso cínico de cruel sabiduría, orgullo de saber se escolleita na poboación da sombra. Espida, branca, ficou sen peitos e ten un corpo atlético que non era seu. Dime, non sabes que alegría vivir sempre en París, sempre, sen límite. Moitas gracias. Bueno, cumprín estrictamente os 3/4 de hora. Sí, que non se diga, Bueno, pois moitísimas grazas por esta magnífica intervención donde nos fixestes algo de todo, non? A lembranza que empeza, como comezastes ti, que remata con un poema, non? Que mellor lembranza. Bueno, por certo, hai que agradecerche aquí, agora que estás presente, a participación no libro de homenaxe a Salvador García Bodaño. Moitas gracias porque es das persoas que tan pronto se che dixo inmediatamente aceptastes. Bueno, e despois esa análise de unha poesía, non? Isto normalmente nos non asistimos a isto. Bueno, que eu fui un profesor de ensino medio durante 30 anos, 7 anos. Pero dá moito gusto ver como alguén é capaz de analizar eso que ás veces como lectores e como lectoras non damos visto, non? Entonces está moi ben, moi interesante. Damos a palabra. Bueno, antes de nada, a mí gustaríame decir, porque claro, como ti fixestes ese percorrido e tal, pero para a xente que non o teña presente, que Luisa tiña 9 libros de poesía, 6 de teatro, 7 ensaios... 9 libros de poesía? Vale. Sí. Bueno, 9. O último é un igual o que saiu despois de que esa non estaba. Sí, pode ser. Pero vamos, e 2 traducións. Sí, traducións. É dicir, que non era ninguna broma. Aparte diso, ela estivo como música na Xove Orquesta de Galicia e na Orquesta de Santiago, que ten... Cando pensas, dis, de onde se acaba o tempo, non? Ese tempo que estivo pechada debe ser moi productivo. Claro, claro. Porque... E tamén é moi interesante eso que ti fas, a diferencia entre o tempo en que está na súa casa mirando hacia dentro, non? E o tempo en que sae e se encontra co movimento cívico, por decirlo de alguma maneira, non? Con todo iso. Bueno, ese soño foi tal cual, Soñei literalmente o que está no poema. E ao final foi magnífico porque me dixo eso. Díxome Luisa, non sabes que alegría vivir sempre en París. Vivir sempre? En París. En París. O sea, o máis alá, o alén, era París. Sempre nos queda París. Sí. A verdade é que ten unha imaxe como moi... que nos dá esa elegancia da que ti falas, non? Esa elegancia, esa muller fermosa e ese colocarnos nun mundo de París ou de calquera cidade europea, non? Dende sempre. Unha cuestión. Sobre ese libro que titula Papagayo, como enfoca a prostitución? Esa parte tan característica da cidade da Coruña, que ese barrio tan de explotación sexual. Como enfoca? O libro nace dunhas fotografías de Maribel Longueira feitas no momento en que o barrio de Papagayo empeza a ser demolido para construir novos edificios. En este momento están eses novos edificios. Pero é unha destrucción absoluta dese barrio, non? E, ademais, parece ser que había aí unha operación especulativa. De modo que Maribel denuncia esa operación especulativa no seu libro e, ao mesmo tempo, mostra ao mundo xa arruinado, pero con unha carga de denuncia magnífica nas imaxes, é dicir, con unha carga expresionista. Xa as fotos de Maribel son xa, digamos, expresionistas. Entonces, ela busca poetas para que fagan poemas alrededor desas fotos.
e tiña previstas varias poetas. Unha delas era Luisa. Pensaba pedirlle 2 ou 3 poemas a cada un, ou cada unha. E Luisa aos poucos días aparecelle con un feixe de poemas, por tanto Maribel cambia de plan. Fala cos outros e dixe, bueno, xa non é necesario porque teño un libro completo feito por Luisa. Entón, Luisa en ese libro denuncia non a prostitución en sí, sino, en fin, o mundo prostibulario e, sobre todo, aos consumidores dese mundo, desde unha perspectiva de gran solidaridade e simpatía mesmo por as prostitutas. É dicir, hai unha perspectiva aí de agarimo e de solidaridade con ese mundo. E logo, bueno, desde o punto de vista poético é magnífico. É un libro de unha gran densidade de imaxe e tal. Non temos aquí ningún exemplar. Eu escribín sobre 3 poemas dese libro, onde, ademais, Luisa, en algúns, non en todos, pero en uns poemas realmente está reproducindo poéticamente as fotos de Maribel Longueira. Hai, por exemplo, recordo unha foto que é unha porta moi rota, de color vermello, unha foto onde aparecen colores moi intensas, un vermello, un azul, un verde e tal. E Luisa fai unha interpretación simbólica, en certa medida, desas cores. Vese unha porta e vense unhas esqueiras, e esas esqueiras son, no poema de Luisa, as esqueiras, unha vez máis esqueiras, de acceso non só a esa casa de prostitución, sino a propia cidade. Hai unha carga simbólica no libro moi clara. Bueno, contaba Eva Veiga na presentación do libro ese do que falábamos antes, que Maribel lle pedira algún poema a ela tamén. O que pasa é que inmediatamente se retiraron todos. Deixaronlle únicamente os poemas de Luisa porque... E Luisa non chegou a ver ese libro, como non chegou a ver en concreto, tampouco. E, bueno, foi publicado por La Llovento no ano, non me acordo, 2006, creo, e agora vai ser reeditar en Calandraca. Creo que vai ser unha edición preciosa. Sí, en 2006 se publicou. 2006, sí. Bueno, o título estaba perfecto, o de Cidade Alta, si había que demostrarlo. Bueno, pero era moi evidente. Si había que demostrar a relación. Tiña razón. Estaba ben claro. Título un pouco elemental, por decirlo así. Sí. Unha pregunta, antes fixeches unha comparación entre a música e a poesía, falando de disonancia, sorprendeume esa comparación, eu non sou literato, son de matemática. Pero chama a atención ese paralelismo que fixeches entre a poesía e a música, falando de disonancia na súa poesía. Sí. Bueno, é Luisa a que fala inicialmente de disonancia na poesía da vanguarda e di que a poesía anterior, a vanguarda, é unha poesía, non me acordo en que términos musicais o di, pero hai un corte, diríamos, da vanguarda en adiante, pero, curiosamente, ese corte o relaciona non coa música do poema, non co ritmo do poema, sino cos contidos, coas imaxes, sobre todo vanguardistas. Bueno, o verso libre, hai modalidades de verso libre, diríamos, rítmico, onde se reiteran unha serie de pautas acentuais, hai verso libre que deberíamos máis ben chamar verso branco, que son endecasílabos ou alexandrinos, sin rima, e logo hai versos libres moito máis libres, no sentido de que non se asustan a unhas pautas musicais. E por momentos o oído percibe certas disonancias. Eu me quería referir a eso, a unha musicalidade, bueno, pois eso, disonante, creo que non é o término máis apropiado. Queches que Luisa era unha poetisa que moitas veces tiña concepción moi conscientemente conceptual dos poemas. Entón, obviamente, non foi música reservada como todos os meus poemas son conceptistas. Pero cando Luisa usa o termo disonancia, para min está evocando un ensaio de Adorno, é dicir, un grande musicólogo, un grande filósofo e un grande autor de teoría estética, que é un ensaio que se chama precisamente Disonancias, Dissonance. E digo isto porque Adorno, a máis de alumno de Alban Berg e compositor, podedes procurar na rede de súas composiciones, pois escribiu un libro que do ano 47, penso, Filosofía da Nova Música, que foi un libro crucial non só na musicoloxía, senón no pensamento estético do 20, porque
Sí, sí, sí. E remitirnos a un punto nodal da reflexión estética moderna e da reflexión estética innovadora. Luisa é unha escritora progresista, isto que digo unha obviedade, disculpadme. Eu penso que esta disonancia da que estamos falando é un concepto central dos debates de estética moderna e que expuxo moi ben o Adorno. Moi ben, moi ben. Moi interesante. Eu lerei ese libro de Adorno. É curioso que, seguindo con este mesmo tema da música, que a mí me parece, me interesa moito no caso de Luisa, pero no caso de todos os poetas, que son os que pensan que a poesía non pode prescindir da música. E digo isto que parece unha obviedade, pero hai poetas que pensan que sí. Hai escritores, hai poetas que creen que se pode prescindir da música. Bueno, digo que sorprendeume hoxe mesmo lendo un artigo de Paulino Pereiro, que foi compañeiro de Luisa, músico, bueno, xa falei del, en Sermos Galicia, fala da música en Luisa Villalta. E di algo que me sorprende. A Luisa non lle interesaba a música contemporánea. Vou falar con Paulino, mañá mesmo o chamo. Porque me parece sorprendente, pero bueno, el saberá o mellor que a min, porque viviu con ela. Luisa, supoño que, bueno, tocaba o violín e interpretaría estos compositores clásicos. Non lle interesaba a música contemporánea. E pode ser, pero, en cambio, cando ves os seus poemas, da parte final, sobre todo en concreto, dices, aquí hai música contemporánea. Bueno, non sei. Bueno, unha curiosidade. Algún outra intervención? É unha pregunta dura, porque é unha pregunta que ten que ver co falecemento prematuro de Luisa debido a unha meningite, non? Sí, sí, sí. Ti foches das primeiras persoas ou algúns dos amigos que estaban no congreso Sí. que tivestes a noticia do falecemento. Sí. Podes falarnos disso? Sí. Porque penso que foi unha sorpresa para todos. Terrible. Luisa era unha persoa de... Tiñamos unha asamblea da Asociación de Escritores en Lingua Galega que se celebraban e se siguen celebrando no Museo do Pobo. E eu chego e vexo un grupo de xente quietos, calados, serios. Que pasaba? Pois xa sabían, acababan de recibir a noticia da morte de Luisa. Luisa deitouse, non me acordo, morreu en marzo, non sei que día, deitouse con síntomas de gripe, moi intensa e tal, e bueno, e morreu dunha meningite, dun ataque de meningite esa mesma noite. Cando o seu mozo foi pola mañá ali, a súa casa, encontrou morta. Sí, foi así. Entón, bueno, toda a morte, sobre todo de xente moza, provoca estupor e mesmo indignación, pero que as mortes repentinas, inexplicables, que se podrían ter resolto, o sea, hai mala sorte en esa morte, porque unha persona con ataque de meningite collida a tempo salva a vida, non? Pero estaba sola e morreu desta maneira, non? É que foi ademais 6 meses despois da morte de Xela. Sí. Entón foi moi impresionante, porque cando morreu Xela Arias había tamén unha reunión do Galeusca e recibimos a noticia por Pepe Cácamo, que chamou a Yolanda Castaño e estábamos no Galeusca. Eu non estaba, eu estaba aquí. Estabas aquí en e Vigo. chamaches a Yolanda. Estabades en Guernica. Ademais estábamos no Museo da Paz de Guernica, nese momento en que o bombardeo. Entón aí recibiu Yolanda a chamada, non? E despois, cando foi o de Luisa, ela realmente, Luisa, nunca faltaba unha reunión da Asociación de Escritores. E o día anterior era o presidente da Asociación de Escritores, Eulosio Rival. E Luisa chamouno para decirlle que se encontraba mal, que estaba un pouco mal, e que nos dera saúdos a todo o mundo. E, fora unha cousa moi curiosa, porque falou con bastantes persoas ese día. Tamén falou con Ana Pillado. Sí. Comigo falou pola mañán porque nós publicábamos xuntas no mesmo espacio unha columna, no semanario A Nosa Terra, no espacio de fin de semana. Entón, había como 15 días, algo máis, morrera Carmen Laforet. Entón, cando morría, si alguén facía a columna, que estaba casi como especializada na Nosa Terra. Obituarios. Sí, as necrolóxicas, non? Bueno, porque me decían que eran moi bonitas e que lle gustaban moito. Bueno, entón eu titulei
esa columna nada. Entón, Luisa, era un venres, o sea, era o día 5, o día 4 sae o artigo, o sea, saíanos a terra, era un xoves e saía pola tarde, non? Pero a xente tiña os artigos e a nosa terra o 5 venres, non? Entón, bueno, pois chámame, ai, gustoume moitísima a columna, como sempre, xa sabes, se morro tes que facerme unha necrolóxica, así, e morreu o día seguinte, sí. E foi realmente terrible. Foi tremendo, porque se suspendeuse a reunión, porque ademais Luisa, o enterro de Luisa foi o día 8, todo o mundo pensaba que morrera dun infarto, despois foi cando foi a autopsia, e uns días antes do 14 de marzo, do atentado, non sei exactamente foi o día 12, pois foi cando se soubo, non, uns días despois, o sea, foi o día seguinte do atentado, foi cando se soubo que Luisa fora, que morrera de meningite. E fora realmente terrible, porque, claro, porque a xente pensaba, bueno, se tivese ido ao médico, mellor salvábase. Bueno, pero claro, os síntomas eran de gripe, entón dixo, bueno, pa cama e xa está. Ela tiña unha dor terrible de cabeza espantosa. Pois esa foi así. Bueno, tiña que estar o día 8 en Santiago de Compostela, aquí ao lado, na asociación Torrente Ballester, recitando, inaugurando a exposición da carpeta voadora, da alfombra voadora, da alfombra máxica, que era unha exposición que reunía a 125 mulleres de todo o mundo, e foi unha exposición que percorreu, era con motivo da Marcha Mundial das Mulleres, que percorreu 5 continentes, e eran 150 mulleres e visitou 125 países. Esa exposición estivo na Fundación Torrente, inaugurábase ese día, e claro, a inauguración converteuse nun acto de homenaxe a Luisa porque foi terrible. Entón, por exemplo, recitou Maribel Longueira, que non ia recitar, porque ia recitar Luisa, entre outras persoas, como Olga Patiño, por exemplo, non? E despois estivo en Vigo, estivo en Pontevedra, e nestes momentos a exposición está guardada unha copia na Biblioteca Nacional de Madrid e outra no Centro Galego de Arte Contemporánea. Entón, este ano creo que sería un ano maravilloso para volvermos a ver a exposición. Porque aí estaría o caligrama de Luisa rota o interior do ollo, que foi o que ela presentou, porque ela participou como artista nesa exposición. Moi ben, pois moitas grazas, Marga e Outoiriño. Falando de cousas que se poderían facer, eu creo que a partir do libro en concreto poderíase facer unha, non sei se documental, algo de tipo visual, centrado, usando en concreto como, en certa medida, guión. Creo que daría unha película magnífica. Si hai alguén que controle esos asuntos, que se animen, que se animen. Está moi ben que pagades propostas. E a Pepe, pois, darlle ese agasallo, ese pequeno agasallo, para que saibas que te agradecemos moito.